A previsión é que na segunda semana de marzo, comenzando co traslado do persoal do Centro de Saúde López Mora e continuando cos demais traslados de xeito progresivo, bote a andar o novo Centro Integral de Saúde, que ofrecerá unha atención máis próxima, cómoda e resolutiva a 42.000 veciños, reforzando, ademais, dúas áreas prioritarias para a sanidade pública, a atención pediátrica e a atención á saúde mental. O Olimpa Valencia replica ese novo modelo de centro sanitario que estamos impulsando desde a Xunta e que integra a atención primaria e distintos tipos de servicios especializados. Ademais, albergará a base do 061 que se traslada desde o Nicolás Peña a Olimpia Valencia. Insisto en que esta nova infraestructura posibilita que demos un forte impulso á atención á saúde mental, con actuacións orientadas a reforzar a atención comunitaria e desenvolver dispositivos especializados para procesos de alta complexidade clínica. No propio Olimpia Valencia disporemos de servicios de atención á saúde mental infantil e de adultos, ademais de incorporar unha unidade de trastornos da conduta alimentaria para a poboación pediátrica. E a liberación de espacios que conseguimos no Nicolás Peña posibilita que poidamos trasladar e ampliar a unidade de prevención do suicidio, crear unha unidade de atención a adolescentes e transición á idade adulta e crear unha unidade de tratamento a depresión resistente nas instalaciones deste centro. Como ben dixo o conselleiro tamén, hai unidades de nova creación, sobre todo no que a actividade pediátrica vai a estar reforzada con a figura de un psicólogo dedicado a detectar os problemas de saúde mental de xeito prematuro, cando todavía sean incipientes, para buscar fórmulas de millora no tratamento destes pacientes. Por tanto, habrá un psicólogo infantil, tamén teremos un psicólogo de adultos para facer unha comunicación máis axitada entre a unidade de psiquiatría hospitalaria e as unidades de atención primaria, os cupos de atención primaria. Tamén vamos a empezar unha actividade relacionada ca cardioloxía, que é a rehabilitación cardíaca. Temos tres fases na rehabilitación cardíaca. A primeira fase que se desenvolve con aqueles pacientes que están ingresados e que ten que ser feita con uns controles moi determinados no propio hospital. E despois hai unha segunda fase que xa son pacientes estables que teñen pouca patoloxía asociada, que pódese facer perfectamente en un centro de saúde que este habilitado un espazo e que teña a figura de fisioterapeuta, que teña a figura de apoio de enfermería formada en este tipo de actividade, e tamén, como non, nutricionistas, traballo social e demais, porque van a ser unha serie de actividades que se van a facer con estes pacientes, como, o propio exercicio, que así se vai a desenvolver, como tamén tratamentos, modificación dos tratamentos, cambio dos hábitos de vida, etcétera, unha serie de actividades que están planificadas xa e que se lle dará forma nos próximos días. E despois, como decía o conselleiro, tamén unha unidade de tratamento dos trastornos da conduta alimentaria.